e señores, amantes do sacrilexo, crimes e masacres, vistes o máis cruel ter que pagar 10 euros ao día por levar unha cona en procesión. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é a Mal de Olho. Boa tarde a todos e todas. Isto é o episodio número 6 da segunda temporada de Mal de Ollo, o vosso podcast galego de terror favorito. Como sempre, estou eu, Pineda, e están Miguel e Chuli acompañándonos. Hola, boas, que tal? Bueno, para que non souber de que vai un pouco a introdución e que vimos de receber a noticia da condena dunha rapaza en Málaga por levar en procesión unha cona. É algo, bueno, pues, cruel, non? Outras crueldades desta semana, infelizmente temos que despedir a Daría Nicolodi, guionista, actriz, ligada a títulos como Suspiria, como Profundo Rosso, como Tenebrae, bueno, unha actriz con unha longa trayectoria, mai da tamén actriz Asia Argento, e que, bueno, eu calculo que pasará en breves por Mal de Ollo. Bueno, non sei que tal a semana fora deso. Pois nada, semana corrente, outras semanas en bares, pero estamos cada vez máis perto. Xuntos sairemos desta. Supónse que a semana que ven revisase xa, non? O tema. Creo que sí. Moa, a saber. Eu a semana, a verdade, que estive moi atarefado, moito currillo, moi contento, a verdade, no traballo. Síntome como Florence Pugh en Midsommar, ali completamente aceptado e feliz. Correcto. Pois nada, eu por aquí teño un par de comentarios que deixaron nas redes sociais. Comezamos por Odilo XZ, que nos volveu, como en todos os episodios, tal e como dixo que faría, pues, nos comenta algo, ¿no? E no pasado que reflexionábamos sobre o 2020, que presentaban os filmes do pasado, di o seguinte: bon repaso dos todos os anos 20. Acho que falo en nome de todos os mal de ollers cando digo que o 2020 foi quase tan malo nos filmes como na realidade. A ver, os filmes eran moi ruins, non sei, pero bueno, sí, a realidade é verdade que eu prefiro coronavirus que un Terminator, pero un extraterrestre picador de carne. Bueno, sempre podes alterar a liña temporal e que eso nunca aconteza, sabes? Non... En calquer caso, para luitar contra este fatídico ano recomendo, ademais de ver moitos filmes de xénero, facer algún roteiro polo país. A min hoxe o meu traballo deixoume a mañá libre para achegarme até o Faro do Ortegal e é realmente fermoso, desde onde os estou a escrever. A verdade é que sí. Sí, eu fui este verán que non coñecía a zona. Recomendación. Recomendación, ¿eh? Vale, pues continúa, ¿no? Como podes ollar, estou algo místico. Espero que a adaptación de King volva a poñerme no meu lugar. Apertas con agarimo desde cariño. Pois apertas para arriba ben, Odilo. Unha aperta aí mal de oller constante. Sí. Correcto. E temos depois outro comentario en Twitter que, digamos, non é un comentario que nos fan directamente a nós, sino que nos mencionan
procurando respostas, ¿no? En outros foros, ¿no? Así a modo de oráculo. Sí, bueno, neste caso eu entendo que se pronuncia Oneiros, porque é como un 3, pero imagino que é un E, ¿no? En Twitter di o seguinte, ¿no? Polo que escoito no capítulo de Mal de Ollo sobre Sitges, está de moda o de slow burning, horror ou o que sexa, ¿no? Que viría sendo a lume lento ou a lume brando en galego, non é? Pois, eu non sei, eu diría que é a fogo morno, pero tampouco non o teño moi claro. Cando pos aí o fogo... Bueno, valerían todas, supoño. Imagino que sí. A estas horas, bueno, bueno comprobar, pero diría que en galego, a conta en galego, super útil e moito recomendable, pues, por si tedes dúbidas lingüísticas, non respondeu a pregunta de Oneiros, así que ficamos coa dúbida no mínimo até a próxima semana. Sí, pero de todas formas significa iso, vamos, o que quere dicir. Sí, claro. E nada. Bueno, pues estos son os comentarios que tivemos esta semana. Como mencionaba Odilo, hoxe temos unha adaptación de Stephen King, a primeira que aparece en Mal de Ollo, e tal vez unha das mellores. Non sei se concordades. Neste caso foi Churi quen escolleu. Pois se Churi nos queres explicar un pouco o motivo da tua decisión. Bueno, eu la verdad que cando comenzamos con esto de Mal de Ollo, non? Pois claro, é o que comentábamos, non? Que ao principio era como, non sei que peli levar e tal, pero bueno, ao final, pois, co paso dos programas, pois, vas lembrando filmes que te impresionaron e tal. Eu lembraba cando vi Misery por primeira vez, non? Que era moi noviño. Lembro como me impresionara a historia, non? E sobre todo a interpretación de Kathy Bates, do que me considero un absoluto enamorado. E nada, pensei, pois que bon momento para revisitala, non? Ademais, pois, co paso dos anos, pois, funme facendo, pois, así, máis ben seguidor das novelas de Stephen King e tal. Pareceume, pois, un bon momento para revisionala. E nada, por sorte, pois mira, desta vez, bueno, alguén por The Woman e tido a sorte de poñela en versión original, que non a tivera visto, e bueno. Muy bien. A ver, Miguel, tú que tes opinións polémicas sobre... Pois, gustoume moitísimo. Si considero que está entre as 3, quizáis, mellores adaptacións das novelas de Stephen King, que me imagino que con pois co Resplandor, a verdade que é boísima. Bueno, tamén está de Cadena Perpetua, que tamén é unha adaptación. A de Stand By Me non a vin aínda, bueno, tamén estará entre as boas. E si, encantoume a película tanto por interpretacións como a historia, que é moi boa e tal. Si que hai un par de cousas que logo comentaremos que gustoume un pouco menos, no tema quizáis do final, que tipo non daba morto, como que alongaron un pouquiño, pero a peli me encantoume. Sí, moi boa. Moi ben, pois eu pouco teño que acrescentar, en realidade xa vin varias veces, pero bueno, ainda volvín ver por última vez onte e a verdade que é un filme moi correcto, a verdade que sí, está, para mí tamén está entre as mellores adaptacións dunha historia de Stephen King. Así que, bueno, ao final hoxe vai haber por primeira vez en semanas vai haber consenso. Pois, máis vos parece, facemos unha pequena pausa musical e volvemos xa a tratar directamente de Misery. Moi ben. Ok. Beautiful and
estamos de volta. Lembremos, é o capítulo 6, se non estou errado, da segunda temporada de Mal de Ollo. Tratamos de Misery, de un filme de 1990, dirixido por Rob Reiner, escrito por... a novela escrita por Stephen King e adaptada por William Goldman, e interpretado por James Caan e Kathy Bates, fundamentalmente. Misery temos o escritor Paul Sheldon, interpretado por James Caan, que sigue unha serie de pautas para acabar unha novela, en concreto unha serie novelada sobre unha personaxe que se chama Misery, e sigue unha serie de hábitos, ¿no? Ao acabar unha novela, que vai a un hotel, fai toda unha serie de historias, ¿no? De volta a Nova York, pois ten un accidente porque está nevada e porque era cuestión de tempo que ir por esa rúa, esta entrada toda nevada, toda hostia, que non é unha boa idea, e depois de beberse un Dom Periñón igual menos. O caso é que ten a sorte, entre aspas, de ser rescatado por Annie Wilkes, unha fan absolutamente obsesiva que inicialmente cuida del, pero esta relación se vai tornando cada vez un pouco máis oscura, ¿no? Por facer así unha sinopse breve porque no fondo ela salva a vida clarísimamente, ¿no? Pero bueno, sobre todo coa sucesión de efectos que haberá luego, él seguramente preferiría ter morto, ¿no? Con un custo igual un pouco elevado. Ao final vinolle ben, eu creo. Bueno, vamos a ver. En calquer caso, vos que tedes así máis... porque en realidad o libro sí que non o toquei. Tedes máis información sobre o libro de Stephen King e vistes o filme. Que poderías dicir así un pouco de si é unha adaptación fiel, si é unha adaptación un pouco que se afasta un pouco da fonte original ou... Dale, Miguel, tes aí as diferencias. Bueno, así un pouco por riba, quizáis que o libro pois é máis explícito, é máis bestia, digamos que nas descripcións sí que recréase un pouco máis. Claro, sí que eu creo que a Annie Wilkes do libro é máis cruel, é máis fatal da cabeza todavía. Pois está ben, segue ben, o filme. Eu penso que nesa época tamén o que lín de Stephen King nesa época non penso que era máis sanguinario e rimbombante igual na recreación das escenas, non? Penso que algo que foi calmando co paso dos anos, tal. Sí, dirá a lista das diferencias que a do libro unha carniceira directamente. Sí, digamos, eso, unha das diferencias, por exemplo, é que no momento en que lle dá de comer a sopa ela logo estampa contra a parede, está como unha hora limpando coa fregona e tal, e logo dalle a pastilla ca auga de limpar a sopa con auga. É como unha tortura máis sistemática, digamos, un libro, non? Porque aquí parece que é como un tema gradual, non? Parece como pouco a pouco ves que vai perdendo a paciencia, vai perdendo o temperamento, non? Sí, tamén cando descubre que mata a personaxe de Misery, non? Na novela deixa 3 días sen comer e sen as súas pastillas para a dor. Hostia. Eso na película non sucede, non? Porque no libro ademais depende moito máis das pastillas para a dor, suplica por ela. Sí, porque na peli as va recolectando, as va guardando para poder drogala en algún momento, pero no libro está enganchado ás pastillas, elas as consume, porque as necesita, porque eso ten as pernas destrozadas e tal. E
iso é tamén unha das das escenas máis impactantes, que na peli cando vai co martelo a romper os tobillos, pois no libro vai cun hacha e cun soplete e cortalle un pé e como se chama cauteriza a herida co soplete, que eso é terrible. Eso sí que lera por aí, que sí, que era unha das grandes diferencias, no entre o libro e a adaptación cinematográfica, pero que o guionista, William Goldman, quería meter eso, o sea, no guión, na adaptación original, no guión, sí que aparecía ese, era como no libro, ¿no? O que pasa que foi máis unha decisión de, imagino que de realización, de producción, que entendeu que era demasiado incluso que pode ser un cambio medio de elenco. Sí, porque é impactante na mesma. Si tornaría o ton a outro tipo de película, sería xa unha película máis core, quizáis non para todos os públicos, quizáis sí que comercialmente sería unha traba para a película. Sí. Ademais tamén, quero dicir, non é a única amputación, en un momento da novela tamén lle corta un pulgar, un coitelo eléctrico, que polas súas queixas, pola máquina de escribir, ¿no? Que saltan as teclas. Sí. E o axudante do sheriff, que no filme mata un disparo, na novela o descuartiza coa cortadora de césped. Hostia. Eu quero dicir, o libro é unha auténtica cabeceira. Xa. Pois a verdade é que a adaptación sí que ten un ton nese sentido, parece que bastante diferente, ¿no? Porque lo comentamos. Outro detalle curioso é que no filme Paul quema o libro, ¿no? Que ten terminado para Annie, e na novela quema son os bocetos e follas brancas, a palanca baixo a cama a outra novela completa. Vale, o sea que acaba salvando o que escribe para ela, ¿no? Sí. Xa. Pois nada, a verdade é que sí, en realidade vendo un pouco as diferencias, o ton da adaptación cinematográfica é moi diferente. De feito, antes de comezarmos a gravar, falaba con Xuri, ¿no? Que non sei, que teño a sensación de que o filme está moito fora da época, non? Estamos a falar dun filme de 1990, pero ten toda unha estructura, unha maneira de unha planificación, unha trilha sonora mesmo, que evocan máis un cinema máis clásico, máis de non sei, era por aí que o realizador estaba obsesionado con Hitchcock na altura, e parecer antes de cometer a rodaxe viuse todos os filmes de Hitchcock para meterse unha boa dose de suspense, non? Comentaba James Caan que en un momento da rodaxe o colleu falando só o director, non? E precisamente dicíndose a si mesmo: un diaño, te crees que es Hitchcock? Bueno, non sei se isto será certo, non? Pero bueno, sí. Pode ser curioso. Podría ser, a sensación, xa digo, que tive en onte foi eso, o sea, desta última vez que vin de ver como hai que ter en conta que filmes así de thriller, terror daquela época, xusto acaba de acabar o, digamos, o período slasher, era previo un pouco ao que se fixo nos 90, ¿no? O slasher tardío, de thriller un pouco tipo The Silence of the Lambs o Seven o tal, ¿no? E iso está como aí, ¿no? Como unha cosa aparte, ¿no? E non sei, eu imagino tamén que o feito de terlle dado ese ton un pouco máis clásico foi parte do segredo do éxito comercial tamén do filme, ¿no? Porque, bueno, pues, ao final eu nas primeiras veces que vi un filme vino con xente que non eran particularmente amantes do terror bueno, o sea, o que mirarían con suspicacia unha adaptación de Stephen King e que non tanto gostaron deste filme.
que igual si lle cortan o pé ao escritor ou que sei, ou lle cortan un dedo, non sei cuántos, pero igual ou trituran a outros, claro, pues igual sí que entenden, bueno, este é o filme de Stephen King que eu esperaba, non? Así, revisionando o filme, non me lembraba, non, da relación que teñen o Sheriff e a súa muller, que me parece entrañable. Sí, son moi magos. A mí partoume fatal que mataran ao Sheriff este. Bueno. O sea, pues, bueno, resulta que claro, estaba vendo o filme, non? E pensei, típica relación entrañable das novelas de Stephen King e tal, non? Incluso moi guai como ela busca o marido todo o rato, non? Sí, está meténdolle man e tal. Bueno, pues resulta que na novela non existe a personaxe da muller. Está o Sheriff só, e resulta que tampouco é tan proactivo, é máis ben la cazán. Xa. A cuestión é que aquí tamén, a parte do, digamos, do xenio creativo de Stephen King e así, temos o guión, pois, William Goldman, que é como un dos guionistas máis reputados de Hollywood, ¿no? A pesar de que, bueno, é algo que él detesta, o sea, se considerado así, detestaba, non morreu. Por ter unha idea de quen é William Goldman, bueno, un señor que penso que naceu en 1931 en Chicago e foi unha, bueno, intentou ser novelista durante os anos 50 inicios dos 60, pero sin ningún tipo de éxito, o sea, sin ningún tipo de éxito, a ver, entre aspas, ¿no? A crítica recibía fatal cada libro que editaba. En cambio, bueno, popularmente ainda tivo certa proxección, sobre todo en edicións baratas e tal, ¿no? Mas bon, onde realmente foi notable, onde conseguiu certo éxito foi na escrita de guións, onde entrou prácticamente por casualidade, porque estaba a traballar nunha adaptación dun libro seu e entrou en contacto con varias persoas bueno, pues do mundo, no? Do cinema. Isto levará a que en 1966 escriba o seu primeiro guión, digamos, rodado, ¿no? Que será Harper, que unha especie de filme noir protagonizado por Paul Newman. Eu non gostei demasiado, pero bueno, está aí como filme de Paul Newman, que sempre é un valor. 2 anos máis tarde baterá o récord de digamos maior cantidade pagada por un guión, ¿vale? Que serán $400,000 e será como se chama este joder? Que tamén sae Paul Newman, Dos homes en destino. sí, que Butch Cassidy and the Sundance Kid, que aquí no Estado español foi Dos hombres en destino, que é un western de bastante importancia. Pois por este guión foi o que bateu, digamos, o récord de pagado por guión, ¿no? Ademais dos 400,000 machacantes, gañou o Óscar a mellor guión tamén. Sí. E depois decían que tamén, aparte dos 400,000, que ian incluídos unha porcentaxe do lucro neto do filme, pero segundo William Goldman eso non era nada, vamos. E ademais eso de que ele era como a grande estrela ou a grande, digamos, a grande promesa do mundo do guión, pois que era unha merda, vale? Literalmente. Decía que todo o que rodeaba Hollywood era unha especie de porquería e todo o que publicaban os medios de comunicación sobre como se fan os filmes ou que tal, pois era lixo, ¿no? É un señor así que ten unhas maneiras moi amables, moi diplomáticas de referirse ao mundo. E en calquer caso, bueno, pues, esta carreira xa lle valeu incluso para adaptar obras súas, novelas súas ao propio cinema, ¿no? Como sería o caso de Marathon Man, como sería o caso de a princesa esta prometida, Bride, non sei que. Eu teño que dicir que eu tiña
visto A Princesa Prometida, pues non sei, moitas veces, non? Que decir centos, pero evidentemente terceira. Que son un namorado dese filme, non? Pequeno, incluso, bueno, a mí non fai moito, para mí continúa tendo esa magia, non? Un día, pues, merquei o libro por curiosidade, non? Teño que dicir que non importa cantas veces que teñades visto o filme, o libro é unha auténtica delicia, amplía, non? De feito, chamoume moita atención porque comeza, eu penso que é un prólogo, porque comeza o propio escritor a falar da súa vida, non? En primeira persona, empeza a poner a caldo o seu fillo, non? Que chama que se un gordo que non se move da casa, que tal. Digamos que na novela pues toma o papel que tería o avó, non? Contando a historia do libro de Mortensen, A Princesa Prometida. Bueno, eu na absoluta delicia, de verdade, eu recomendo moitísimo. Curiosamente, é unha especie de bueno, atención, aviso, spoiler. Hai unha especie de epílogo, non? No que comenta que sempre lle estiveron en riba para que fixera a continuación, A Princesa Prometida 2 e tal. E de novo volve a misturar ficción con realidade, non? Porque de feito no prólogo cando fala do seu fillo e tal, bueno, é ficción, realmente non é así a súa vida, pero a construe como se fora real. Pois neste epílogo fala de que finalmente, como él non escribira a continuación, encargaranlle a outro escritor o tema de encargarse de fora Stephen King. Entón ten unha especie de falsa conversa con Stephen King neste epílogo do libro, non? É absolutamente maravilloso. Eu recomendo moitísimo a lectura A Princesa Prometida de William Goldman. Pois neste caso, bueno, no caso da Princesa Prometida, o título original de Princess Bride, fará que coincidan tres nomes que coincidirán en Misery tamén. Estamos falando, bueno, pues a adaptación cinematográfica do libro de William Goldman, foi escrita por William Goldman propiamente en 1987, foi dirixida por Rob Reiner e foi producida por, se non me equivoco, por Castle Rock, ¿no? Que é unha compañía na que, bueno, na que parte Rob Reiner, o propio director, e o produtor Andrew Shainman, e que o nome non está posto ao caso, é dicir, o nome é unha clara homenaxe a vila ficticia que emprega Stephen King en varias das súas novelas, Castle Rock, que é unha suposta vila de Maine, e así, bueno, de feito tomaron o nome por o filme de Conta Comigo, non? Que tamén de Rob Reiner e de Stephen King, tomaron o nome para a productora porque, bueno, está en Castle Rock nesa historia. De feito, non sei se no caso de Stand By Me, Conta Comigo, foi o motivo polo cual lera por aí, non sei se estou no certo, pero que foi o principal motivo polo cual Stephen King accedeu á adaptación cinematográfica de Misery, porque el non tiña moi claro as posibilidades de adaptación de Misery e tal, mas como veu, Stand By Me quedou razonablemente ben, aparte que un filme moi entrañable e tal, pois bueno, eso deixou-no convencido un pouco, non sei, a ocupar este que xa se ocupou da outra, que deixou ben e tal. Lera eso, ¿no? Que digamos que a adaptación de Reiner, ¿no? De Stand By Me, foi o que propiciou que Stephen King aceitase, ¿no? A adaptación de Misery. A verdade é que é un peliculón. Sí. Bueno, señores con oficio, ¿no? En ese sentido, tamén a escolla de Goldman, ¿no? Para o guión tamén é, polo xeral, bastante acertado. Ao final é un tipo que ni sequera define o que fai como arte, senón como carpintería, ¿no? O sea, un guionista práctico que bueno, que sabe escoller ben, ¿no? Como construir unha historia, ¿no? Como levada a un termo.
aparte que si vemos a personaxe interpretada por James Caan, a do escritor Paul Sheldon, é un pouco, non sei se vos parece, un pouco a propia historia de Goldman, ¿no? Que é alguén que vemos, digamos, no backstory, ¿no? Na bagaxe do escritor, que quere reconectar ou ligarse novamente ao escritor que quiso ser cando era novo, ¿no? E que de alguma maneira perdeu, pois dedicándose a facer novelas comerciais, ¿no? No caso de Misery, e que é un pouco a historia tamén de Goldman, ¿no? Que sempre quiso ser un novelista de xoven, pero acabou, bueno, pues, máis orientado a escrita de guións, que era o que lle daba de comer, ¿no? Que non conseguía, digamos, conectar con esas esperanzas ou esas expectativas, ¿no? que un ten cando é xoven. Entón, eu vexo bastante lógico, no mínimo vexo uns paralelismos que fai con que sexa bon, que foi bon, vamos, que Goldman se ocupase da adaptación. De feito, bueno, Goldman ganaría logo o seu segundo Oscar por Todos os homes do presidente. Por lo que lín por aí, digamos que sería como unha especie de doutor en guión, ¿no? Parte do seu traballo posterior sería coller algúns guións que están estancados ou por lo que seña non saben por onde tirar ou que aspectos do guión remarcar, ¿no? Digamos que el collería eses guións faría que funcionase básicamente. De feito, é sabido que meteu man no guión de o indomable Will Hunting, que sempre tivo moita polémica, non? Porque, bueno, gañarían o Oscar o Ben Affleck en Matt Damon, que sempre houve moita polémica, non? Porque non se sabe ata que punto o guión é deles ou canta importancia tido a man de William Goldman. Sí. Pois, bueno, non sei, podemos comentar tamén o caso do realizador de Rob Reiner, que bueno, que en realidad comezou sendo actor, o sea, entrou no mundo do cinema por o tema da actuación e bueno, a escrita de alguna cousa para televisión durante finais dos 60 ou así, para, bueno, pues para pasar a dirixir, e digamos que de algún modo os títulos que mencionamos aquí, máis When Harry Met Sally ou non sei, algún máis por aí, pues son, digamos, a cimeira da súa carreira, non? This is Spinal Tap, un peliculón que é unha especie de falso documental sobre un falso grupo de rock, de hard rock. É unha peli divertidísima, é unha comedia. Esta non a controlo. Hai un momentazo aí, o comezo desa peli, que está a Poli, non? Investigando aí, e din eles, non? Bueno, aquel asesinato era tan raro que dixemos, mellor nin investigamos. Sí. E eso se me quedou aí grabadísimo. Pois sí, este que comentades de This is Spinal Tap, digamos, sería o debut como director de él, que ademais él foi quen escreveu o filme, non? Máis títulos na carreira del, The Sure Thing, un ano máis tarde, en 1975, que entre unha comedia de aventuras romántica, bueno, non sei se destacou moito, non? Pero bueno, xa inmediatamente depois, 1986, xa mencionamos Stand By Me, filmón, que ten, bueno, eso, ten máis un elenco bastante curioso para a altura, con River Phoenix, con rapaces de Star Trek, como le chaman, que sale en Big Bang Theory, o enemigo de Sheldon, ¿no? Will, aí estamos. Bueno, un filme moito entrañable, tamén unha adaptación de Stephen King, a pesar de que, bueno, en realidade non sería, se pensamos en Stephen King como grande creador de historias de terror ou de tal, pues esta non sería o caso, non sería máis unha aventura
unha aventura, un coming of age, ¿no? A transición á adolescencia, de crecer, de, bueno. Que máis ten? Pois ten, xa falamos dela, de Princess Bride, tamén dirixida e producida por el, When Harry Met Sally en 1989, unha comedia romántica que tivo unha proxección, un éxito bastante notable, con Meg Ryan, Billy Crystal, a cena esta do fingimento do orgasmo na cafetería como algo que prácticamente coñecido por todo o mundo, ¿no? ¿no? Aparte considerado como un dos grandes guións, ¿no? de historia, da escrita de guións, ¿no? En 1990 dirixiu Misery, en 1992 dirixiu outra bastante notable, A Few Good Men, ¿no? Algunos hombres buenos, que se titulou aquí. Esa fai un montón de anos que non a vexo, pero lembro que me parecera mogollón, me parecera un película. Para facernos unha idea, a mítica na que Jack Nicholson di a Tom Cruise, queres a verdade, non? Quero a verdade, di Tom Cruise. Tú non podes asumir a verdade. Bueno, esta típica. Hai momentazo tamén, porque ese é un momento mítico, non? Hai outro momentazo no filme, non? Que chega Tom Cruise, está ali Jack Nicholson todo subidito. E digo, vostede, non me lembro do apelido, non? Está bien co seu pai, como está ese cabronazo, non? E Tom Cruise dice, morreu fai non sei cantos anos, non? Entón Jack Nicholson queda con ese sorriso de Joker, non? E di, agora síntome como un jodido gilipollas. Correcto. E lembro-me partindo de risa. Pois, sí. Nada, bueno, sí, filme bastante curioso tamén. E eu creo que a partir deste filme concreto, ¿no? A Few Good Men, eu diría, non sei se concordades, pero eu diría que comeza unha especie de declive tal, ¿no? Porque todo o resto dos títulos que ten, ¿no? Rob Reiner, North, The American President, Ghost of Mississippi, bueno, non parecen tan notables, ¿no? Non son tan destacables no mínimo como as anteriores, ¿no? Como os anteriores do que temos mencionado aquí. En cada caso, vamos, aí está, ¿no? E aí está Castle Rock ainda funcionando como compañía, diría, ¿no? Bueno, por destacar máis cousas do filme de Misery, aquí podíamos falar xa abertamente de dos grandes valores da adaptación cinematográfica, que son os actores, ¿no? Escoller actores para facer os dous papéis principais, ¿no? É un tete-a-tete, ¿no? Entre Kathy Bates e James Caan, que están magníficos os dous, especialmente ela. Sí, os dous, non? Sí. Impresionantes, claro, James Caan é un sonio do padriño. Sí, bueno, sí, o fillo macarra do Thanos, ten unha carreira que se remonta a inicios dos 60, é dicir, outro senón aí no padriño, non? Con James Caan, cando lle está metendo a tolda ao seu cuñado, non? Anda a bater na súa irmã. É un momento que están pelexando aí, lle tira contra os cubos da basura, e o tipo está agarrado aí, non? Unha barandilla. E o tipo morde a man. É super salvaxe aí, Sí, digamos a súa, neste caso, o antagonista no filme é Kathy Bates, que ten unha carreira xeral bastante extensa, pero hai que decir que era relativamente descoñecida cando foi proposta por neste caso polo guionista, se non estou confundido, polo propio Goldman, foi quen propuxo Kathy Bates para o papel. Según el, o director era a súa única e primeira opción. Penso que os produtores non debían de pensar o mesmo, porque ofreceron os dous papéis a medio Hollywood. Sí, no caso de James Caan xa teño lido aí nomes incluso bastante relevantes, ¿no? Sí.
William Hart, Kevin Kline, Michael Douglas, Harrison Ford, Dustin Hoffman, Robert De Niro, Al Pacino, Richard Dreyfuss, Gene Hackman, Robert Redford, Warren Beatty. O sea, que quiere decir que... William Hart, todas veces, Kevin Kline, Denzel Washington, no sé si lo dices. Denzel Washington. Sí, Bill Murray, Jeff Daniels, Ed Harris, Pero ninguén quería facer eso. Hostia. Bueno, Bruce Willis non o fixo, pero anos despois faría unha versión en Broadway. Curiosamente, que o seu doblador no Estado español, Ramón Langa, faría unha versión teatral tamén con Beatriz Carvajal no papel de Annie Wilkins, hostia. E así como curiosa, non? Carambola. Sí, porque foi unha novela que levouse innumerables ocasións ao teatro, porque sí que moi teatralizable, claro. Claro, non, estás nun espazo máis menos pechado, contido e tal. E grande parte da historia son dúas personaxes, realmente. Claro. E logo, as actrices, non, que teño aquí que lle ofreceron o papel, pois entre elas Angélica Houston, que non pudo por problemas de axenda, e logo Jessica Lange, Barbara Streisand, Bette Midler, que me parecería unha boa elección, a verdade, non aceptou o papel por considerarlo moi violento. Anos despois se chamaría a si mesma estúpida, non, por ter rexeitado ese papel. Sí. Sí, Kathy Bates tamén viña do teatro tamén. Creo que ao escribir o guión sí que pensaban nela. O sea, o que lín por aí que fora o guionista que me propuxo, que ademais ten, non sei, ignoro o motivo, pero William Goldman tamén escribiu teatro xunto co irmão, o sea que igual, bueno, pues coñecían dese mundo, ¿no? E de feito teño lido por aí que foi particularmente difícil a rodaxe de Misery polos distintos, digamos, enfoques a nivel interpretativo que tiñan un e outro, ¿no? Que Kathy Bates era como moi metódica, moi de preparar ben a interpretación e tal. Ella máis do teatro, ¿no? Sí, claro, ela estaba acostumada a pois ensayar máis as escenas, sempre quería ensaialas a todo posible, sin embargo James Caan gustaballe máis improvisar, non ia ensaios e tal. Esto comentou que non tivera lido ningún libro, non? Se que era para hacerse unha idea e tal. Sí. E claro, ela foi a queixarse ao director e díxolle que collera toda esa raiva para facelo, para facer máis rabiosa a súa personaxe. O sea, que hai que enfocarse, ¿no? Claro. Sí. Sí, eu imagino que ao final eso axuda, ¿no? Si tes que en algún momento ten que estoupar algún tipo de antipatía entre eles, o feito de que esa antipatía xa veña dada por métodos de traballo, ¿no? Que ao final a resolución sei que foi facer un termo medio, ¿no? O sea, levar algo máis de preparación a James Caan e algo menos no caso de Kathy Bates, ¿no? Aquí bueno, que levou a palma realmente foi Kathy Bates, que bueno, que levou, si teño aquí, premio da Academia a mellor actriz, bueno, xa non digo o nome do premio porque é a mellor actriz, ¿no? Nos premios da crítica de Chicago, no premio da crítica de Dallas, nos Golden Globe, e nos 2020 Awards, eso non sei o que é, bueno. Pero bueno, eso, que foi basicamente a quen trouxo premios, digamos, para a produción, porque o resto sí. Que o de mellor actriz era a única nominación que tiña o filme nos Oscar. Sí, no caso do resto, bueno, pues sí que hubo nominacións en diversos premios en Nova York, en nos Saturn Awards, pues para James Caan como actor, para William Goldman como guionista, para Frances Sternhagen
actriz esta que fai de muller do sheriff, ¿no? Pero bueno, foron nominacións que non levaron premio, simplemente estaban candidatadas, ¿no? Sí, cando esta Kathy Bates levou o Oscar, competía contra Julia Roberts en Pretty Woman, que todo o mundo pensaba que ia ser para ela, claro. Levou Kathy Bates. Sí, que agradeceulle a James Caan recollendo o premio, disculpouse con el polo incidente tan máximo. Xa. Pois, bueno, isto sería un pouco, non sei se tedes algunha cousa de orzamento ou así, Foron 20 millóns de dólares, na billeteira superou os 60, 61 con algo, 62. ben, né? Para que, bueno, Sí, exacto. Bueno, teña pinta, eu creo que aquí dos filmes que levamos igual é un dos máis coñecidos, non? Ou dos que a xente controla máis, non? Bueno, comentar tamén que Stephen King quedou tan impresionado con Kathy Bates que escribiría a novela Dolores Claiborne con ela en mente, ¿no? Anos despois habería unha adaptación e a protagonizaría Kathy Bates, aquí estamos de Eclipse Total. Sí. Que bueno, curiosamente, como na carreira en xeral nas novelas de Stephen King, ¿no? Pues comparte un universo o Eclipse que se toque falan nesa novela é o mesmo Eclipse que sae na de O Xogo de Geralt. Certo. Sí, que está moi relacionada un pouco esta novela co Xogo de Geralt, sobre todo porque a novela sí que é máis explica máis o que está a pensar o protagonista, o James Caan. Claro, no Xogo de Geralt sí que é prácticamente eso na película, refiro, que está a tipa esta que, bueno, recordemos que o Xogo de Geralt é unha historia na que un matrimonio vai a unha cabana e a reviver a paixón. sí, están facendo un xogo sexual con ela esposada á cama e resulta que o marido dalle un ataque ao corazón e queda morto en riba dela, e ela esposada. Entón, eso sí que é moi como moi mental, moi interior, exteriorizar todos os pensamentos. E claro, na novela en Misery tamén é moito isto co protagonista. É verdade, recordemos que nesta semana cúmplense 30 anos de Misery. Sí, certo. Claro, pues foi coincidencia total. Sí. Pues a pesar, bueno, a verdade que a pesar de eso, de decir que ten un ar clásico e tal, se facemos o exercicio que fixemos con Desert, de como pasou o tempo por Misery, pasou bastante ben, eu de feito, quizás a min desta última concretamente, ¿no? Visualización do filme, quizás o que me chamou máis atención foi o final, porque digamos que o filme ten un ritmo, está máis centrado no suspense e tal, mas o final é absolutamente catárquico, é super violento, o sea, é unha luita a puñadas entre eles, ¿no? que é como moi contrasta moitísimo con todo o anterior, ¿no? Que sí que hai unha violencia, pero máis ten certa contención, ¿no? Ten certa tal, ¿no? A mí tamén me parece brutal a última, porque é o que dis, non? Toda esa contención que hai no filme, de repente é unha batalla salvaxe, non? Ese momento que están, bueno, el enriba dela e acaba de pegar coa máquina de escribir e colle a novela que está queimada, non? E lle mete na boca e brutal, non? Sí, a min resultoume un pouco longa demais, por eso de que ela non terminaba de palmar, e cando lle dá o primeiro golpe que con esa máquina que ten que pesar toneladas na cabeza, debería quedar seca. Pero que, sí. O sea, pero tamén ese pasa con unha tipa fea. Logo tropeza e cae coa cara na máquina tamén, que el estival a partir
pescozo e tal, tampouco. Mas a ver, todos sabemos, depois de ver un cento de filmes de terror, que nunca se morre por primeira vez. O sea, que decir, nunca morres de primeiras, ¿no? Al final tens que revivir un pouco, ¿no? Para dar o último susto, ¿no? A última tal. A mí non me, quero dicir, non é, digamos, non é o aspecto do filme que me extraña máis ou que gosto menos, ¿no? Simplemente que me chamou a atención como, bueno, o sea, como un contraste, ¿no? Co anterior. A mí sí que quizáis neste último visionado o que me resulta así un pouco máis difícil de comprender, ¿no? Son dous aspectos, eu creo. Dous que digo, bueno, isto para min xa é un pouco difícil de digerir, ¿no? Que unha, por que ten un telefone desmontado na casa, ¿no? E outra, pareceme como moito casual que teña un álbum de recortes de todos os delitos que cometeu durante a vida. En plan, eso, non era necesario isto. Se sabes que é unha pirada, pois xa estás vendo, non é necesario que abras un álbum de recortes para ver o digamos a traxectoria criminal desta, non? Entón eso sí que foi que me extrañou un pouco máis. Son detalles que igual as primeiras veces que vi. Bueno, outro detalle que me chamou a atención, non sei que vos parecerá. Un tipo de novelista, saca novelas, leva, quero decir, sabe escribir, non? A máquina e tal. ¿Por qué solo utiliza los índices? ¿Por qué solo utiliza? Os índices. O dedo indicador, man. Un montón de momentos aporreando a máquina con los índices que como bueno, que ha botado porque os escritores bota un lugar por aquí, outro para non sei. Sí, bueno, é diferente o modo de escribir nun teclado dunha máquina así tan antiga que nun teclado actual, vamos, dun ordenador. Sí que quizás precisa esa forza. A ver, é unha tontería, pero sí que me chamou a atención. De todos modos, igual tamén non é que sexa, bueno, non sei, igual sí, pero pode ser que directamente pues, sexa un pequeno erro, ¿no? O tal, non consideraron que un escritor experiente pues, xa tería certa habilidade mecanografiando como para non andar así, pero tamén é como algo brusco, ¿no? E ao final a personaxe do escritor está construída desde a base de unha persoa ruda que ven unha bagaxe difícil, sabes, man? Como unha persoa que se fixo a si mesma, ¿no? Entón, en plan, bueno, pues, o sea, como que ese estilo tamén non lle é extraño, ¿no? En plan, de feito, hai un momento que lle di a ela que el ven dun barrio complicado e que todo o mundo falaba con palabróns e tal, e para explicar un pouco que reproducía, ¿no? Os palabróns na novela. Bueno, pues a ver. Sí, a ver, o que dicías ti, Ángelo, antes do teléfono, explicas un pouco por que ela intenta ter unha vida de portas para fora o máis normal posible, pero ela sabe que non é puto normal. Unha pirada. Sí. De todos modos, eso deixa o álbum aí, sabes? Claro, e o do álbum sí que tamén di como que seguro que xa viste o álbum porque estive a ollalo antes e o deixei fora. Sí, pero xa non digo nin siquiera o feito de eso, ¿no? De estar o álbum de recordos aí ao alcance, porque ela, bueno, pode supor que el non pode escapar porque lle fecha a porta, ¿no? E tal. Pero a existencia do propio álbum, ¿no? Non sei, se fose está aí, non? Está aí exposto no medio do salón e tal, que viste, entendes polo que contan logo dela, non? Que é unha psicópata está tendo percorrido e tal. E sempre aí, pois, pode haber certo hedonismo, non? En pois, ter a recrear, de ti, non? Quer dizer, certo tipo de fama e tal, e ten así o seu recorte, porque, bueno, non o comentamos, pero ela era enfermeira, non? Nun hospital, no que sospeitosamente morrían pues recén nacidos e anciáns e tal, e ela foi investigada e habían condenado, non? Previamente por isto. Sí, que absolveran por falta de probas ou algo así era. Pero vamos, de feito tamén cando está xa directamente, o sea, a primeira ou a segunda conversación que ten con Paul Sheldon,
que sabes que estaba, quero dicir, xa estaba rondando, porque xa lle fala de onde estaba aloxado, que o vía sair co carro, que ia detrás del na carretera, entón, quero dicir, xa estaba rondando o escritor. Sí, que non era casual o rollo. Sí, bueno, como curiosidade link por... Sí. Quero dicir, entón, podo entender ese ego de decir, pois aquí teño, non, cando falan de mí, a miña obra psicótica ou psicópata, pero bueno, de aí a telo nun atril, non, no medio da sala. Sí. Sí, e tamén un pouco dubidoso que saia na prensa que a enfermeira vai a traballar en tal hospital, non sei. Bueno, porque ascendeu, non? Sí, debe ser un xornal local que xa ves de que pau ia a vila, non? Que debía ter sí, claro, 700 habitantes, igual eso xa era unha noticia, non? Pode ser, chamou unha atención, pero claro, bueno, sí. En un sitio así pequeno, quizáis. Por certo, hai unha serie que se chama precisamente Castle Rock, ten 2 temporadas, de feito penso que a cancelaron. Eu non a vin, pero en teoría, digamos que a serie recrea un pouco ese multiverso das novelas de Stephen King, centradas en Castle Rock, que vai collendo personaxes secundarios, así, de diferentes novelas e tal, e creando unha historia propia, non? A segunda tempada está ambientada, digamos que sería unha protosecuela de Misery. Esa é, pois, Annie Wilkes de Soben, non? Que está traballando como enfermeira e tal. Bueno, eu non a vi, pero seguro que eu acabarei vendo, porque, bueno, estive vendo escenas de Lizzie Kaplan, chamase aquí, facendo de Annie Wilkes, e a verdade é que é impresionante. E ademais subiu un Twitter de Kathy Bates, non? Que eloxiaba o traballo da actriz esta, non? Me decía, para os que estedes preguntando, ela é Annie Wilkes, non? O fai terrorífico e maravilloso, digamos que aquí a Kathy Bates moi grande lle bota, pues así, un capote a esta actriz nova, non? Que xa vos digo, eu por lo menos os trozos que saen no trailer e algunha estea así perdida que vi no YouTube, tal cual, non? Sí, as novelas de Stephen King suelen ter algunha referencia a outras novelas. Neste caso podemos ler unha frase que fai referencia ao Hotel Overlook, que pon como que quemouse o Hotel Overlook fai como 10 anos ou algo así. Fa unha referencia ao Resplandor. Sí. E claro, bueno, tamén falando isto o de Stephen King, a idea para escribir Misery é porque el ten certo medo aos fans por un par de anécdotas que lle pasaron, porque, bueno, non lle gusta moito de rodearse de xente e las Comic Cons e todo isto. Unha das anécdotas foi que unha persoa colouse na súa casa cando estaba a muller, era un fan, e ameazou con estopar unha bomba que en realidade era un cartón de leite cun circuitos dunha calculadora ou algo así, pero claro, que levaron un susto terrible. E outra parece ser que... E ademais comentara que era o fan número 1 tamén. Sí, claro, é verdad. Que digamos que é a frase que aborrece Stephen King por encima de todo. E a outra, pois, resulta que el nunha circunstancia firmoulle pois un libro ou unha foto a un tipo que uns días, unha semana despois viu na tele, era o que matara a John Lennon, Mark David Chapman, por, en teoría, pouco despois de firmarlle unha foto. Sí, sempre un par de semanas, por aí, ou así. Claro, entón... Que o tipo, mentre se agarraba a que se revelara a foto, non, da Polaroid, comentoulle tamén que era o seu fan número 1. Claro, entón, pois pode vir por aí a escritura desta novela. Sí, bueno... Tamén, ao parecer, comenta que
nesa época, non, sacara un libro que se chamaba Os ollos do dragón, que no que abandonaba un pouquiño o terror, non, digamos que facía un pouco de fantasía medieval e tal. Recibiu un montón de críticas dos seus fans, non, como que se había vendido a outro género e tal. Basicamente o que el di é que fala sobre a súa adicción á droga, á cocaína, non, concretamente. Sí. Tomen a enfermeira psicótica en Misery. Eu a escribín cando tiña problemas coas drogas. Sabía o que estaba a escribir, nunca houbo dúbidas. Ani foi meu problema coas drogas. Era meu fan número 1. Deus, ela nunca quiso ir. Pois... Mas... Sí, joder. Sí. Pois, non sei se tedes alguna cousa máis a comentar de Misery. Sí, un par de curiosidades. Unha primeira versión de Misery que estaba a escribir Stephen King, o seu título era The Annie Wilkes First Edition, no que finalmente ela encadernaba o libro que escribía Paul Sheldon coa súa propia pel, non? Que daríalle o seu corpo a cerda a Misery. Bueno, aí foi rebaixando, non? Sí. De tipo como Necronomicon, ¿no? Que está forrado de pelo humana. E logo, bueno, a actriz Frances Sterhagen, esquecime de comentar antes que a muller da serie, que grabara como Dolores Claiborne a adaptación audiolibro. Sí, digamos que todo está entrelazado al final. Curiosamente, é a primeira actriz, Kathy Bates, que gañou un Oscar a mellor actriz nun thriller ou filme de terror. Era no 91 xa. Así casos na historia, non? Frederick March foi o primeiro no 31 por Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Ruth Gordon gañara tamén como a veciña en Rosemary's Baby. E logo, bueno, pues Hopkins e Jodie Foster por Silence of the Lambs, Natalie Portman por Black Swan, ¿no? Pero digamos que a primeira foi Kathy Bates. Bueno, Silence of the Lambs debía ser da época tamén, ¿no? Un ano máis tarde ou igual, ou que? Eso que sí. Bueno, pues... E bueno, é das poucas que gañou todos os premios aí, non, digamos, actor, actriz, dirección, guión calero quinto. Sí. Bueno, pues... Bueno, ahora non me sabe, non, pero vamos, que hai moi poucos casos. Sí. Sí, bueno, históricamente o xénero de terror e, bueno, un pouco por extensión o thriller e tal o que teñen, non son excesivamente considerados pola crítica e de feito había unha certa acusación nos anos 90, non? Que os filmes thriller que se premiaban, ¿no? Levaban a, digamos, a etiqueta de thriller, ¿no? Porque era como, si pensas, non sei, en The Silence of the Lambs ou en Seven, son terror tamén, podían pasar como xénero de terror, ¿no? Pero que thriller era como unha etiqueta que era como facer algo máis digno, era como facer algo que non torcía o rostro da crítica, non? E bueno, ata épocas recentes realmente que parece que hai como unha especie de revalorización do terror e tal, sobre todo co elevated horror e co slow burning cualquier cousa. Parece que a crítica, bueno, pues, considera algo máis, ¿no? Incluso revaloriza títulos bellos, ¿no? Pois... Sí, nas lecturas tamén eu estuve a escoitar un podcast sobre un club de lectura que elixían Misery para analizar e un deles, claro, esta xente probablemente sexa como moi gafapasta, moi intelectuais, quedaran sorprendidos polo estilo de Stephen King porque non o tiñan en consideración por ser escritor de terror. Sí, dicían que claro, que é un estilo moi bo que a partir de agora irían ter en conta. Xa, o propio Stephen King tamén o dicía, que... Se comentou, non? Que non o consideraban alta literatura, digamos.
Sí, de feito que a xente dicía, bueno, cando vas a escribir algo serio, ¿no? Tipo dicindo, claro, isto que escrevo é serio. Claro. Que un pouco de Paul Sheldon, que él quería desentenderse de Misery, que eran novelas románticas de época e quería facer eso, matar ese personaxe e facer outras cousas. Que xa agora, quizás a terceira cousa que non me cadra do filme ou da historia, non sei. Paul Sheldon, bueno, imagino que a personaxe de Misery, tanto na novela como bueno, ao final na adaptación cinematográfica, ¿no? Pues trata do mesmo, ¿no? Son como novelas románticas tipo Daniel Steele e moidas destas, ¿no? Eu non sei se Stephen King xa o fixo un pouco para distanciarse do seu propio personaxe, como dicindo, este non son eu, vale? Este é un señor que escreve novela romántica, porque en realidad non é moi coherente co personaxe, quer dizer, temos un tipo rude, que vean, bueno, unha extracción social, clase traballadora ou de suburbio con problemas, tal, ¿no? E se pone a escribir novelas románticas. Curioso. Sí. Bueno, nunca se sabe. Pero eso sí que me... Por certo, a editorial que publica os libros de Paul Sheldon, Viking, que é a mesma que publicaba por entonces os libros de Stephen King. Dato curioso. Pois non sei se tedes alguna cousa máis a comentar de Misery. Sí, bueno, eso tamén, cando morre o sheriff o que estou investigando, a mí recordoume moitísimo o caso de Halloran de The Shining, cando está o tipo toda a película viaxando cara ao hotel, vese todo en a máis, entrar pola porta, recibe un hacha medio do peito. Porque a figura que te fai, que se chama, eso ten un nome na escrita de guión, sobre todo en algún teórico americano e tal, é o que chaman a morte da alma ou a unha moida así, ¿no? Que hai algún, o sea, cando se establece unha historia, ¿no? Hai unha serie de etapas, ¿no? que ten que pasar o heroi, ¿no? O protagonista do filme, ou heroína, ¿no? E eso, unha serie de fases, ¿no? E hai unha que é a morte da alma ou unha cousa así, ¿no? E que ten a ver con hai algún momento no que parece que o enredo pode resolverse de unha maneira máis ou menos racional, a policía chega, ¿no? Bueno, neste caso o sheriff, ¿no? En Misery, ou non sei, ou pues, o caso do Halloran, ¿no? En tal, chega, parece que vai resolver porque sabe ou sospeita ou tal, non sei cuantos, e ese elemento que podría ser a salvación para tal cae, ¿no? Entón, abandona toda esperanza, ¿no? Esto no... Bueno, hai outro momento super frustrante do filme, non? Que de eso que lle leva a preparar o tema de cando a quere drogar, non? Que fai un sobreciño no que vai recolectando así calmantes e tal. El Papa gelatina, non? Que recobre estas pastillas, tal. E ves que, joder, eso le deu de levar un tempo da hostia, non? Que convence a para cear asuntos, convence a para que se vaya por non sei que, para votar e tal, e de repente chega ela e tira a copa, así como un acto de torpeza. E ves a cara de James Caan é hiper frustrante. Eu estou vendo o filme e pregunteime, e non me quedou nada claro tampouco, isto é casual ou se está aquí facendo así a tonta Annie Wilkes, e sabes realmente que outro a sospeita tira o viño e xa está, na copa se falla a torpe. Bueno, tampouco en todo momento ves que ela non é moi hábil, quer dicir, a hora de manexar as cousas, non? Entón, bueno, sí, é posible que tirase. Eu creo que torpeza, polo menos no filme o mostran como eso, tal cual, non? Sí, eu penso que ao final sí, porque tampouco dá a entender o contrario, non lle espeta en ningún momento
había que te crees que son estúpidas, había que tal, y bueno, digamos que eso queda aí un pouco no aire, pero estaba vendo o filme, claro, non lembraba como se solucionaba ese asunto, era como, hostia, que aquí hai chiste. E bueno, quedou aí un pouco nada. Sí, bueno, a mí tamén se me pasou pola cabeza, digo, bueno, igual esto se está facendo aquí e tal, pero eso, como antes xa viste que ela se lle cae a sopa, que está casi que se lle cae o propio mexo do tipo, cando está falando, está no monte, disto, bueno, no, é capaz de tirar a copa, sabes, de maneira non intencional, non? O sea, por pura torpeza. Pois, bueno, non sei se non hai... Bueno, sí? Teño aquí un par de curiosidades máis así rápidas, se queredes comento rapidamente. Venga. A personaxe de Danny Wilkes está no posto 17 do American Film Institute, que ten un top 10 de heróis e viláns. A música do tráiler, curiosamente, é do film Aliens, é de James Horner. Útil. Ela di a expresión "oh, Paul" unha dúcia de veces. Rob Reiner é o piloto de helicóptero cando están sobrevoando e atopan o automóvil de Paul Sheldon. E logo tamén que tras rodar a escena da maza, non? E cando a viu James Caan, pues, virou para Rob Reiner e comentoulle, non? Que era un jodido enfermo. Xa, bueno, pues, porque non sabía que como non leo o libro, non sabía que llegan cortar o pé, es como un soplete. E logo tamén, que non sei se comentaste ti antes, Ángel, se me escapou, pero bueno, William Goldman tamén adaptaría Stephen King Hellsing, Atlantis e Dreamcatcher. Sí. Que é unha adaptación, non lín o libro, pero lembro ese film como algo horrible. O de Dreamcatcher. Sí, que era o cazador de soños, ¿no? Sí. Estamos... Sí, pero por exemplo outro de Corazóns na Atlántida, non sei que, ainda non estaba mal, non? Eu xa non a vi. Bueno, vi hai tempo, pero non me desagrado nada, me parece un filme, bueno, bastante aceptable. Bueno, e logo tamén xa remato. James Caan quedou farto de que todo Dios se preguntara polas pernas da do filme. Digamos que a frase era "¿qué tal as pernas, Jimmy?" constantemente. E logo que, claro, según avanzaba a rodaxe ian quedando aillados na casa, non? E Rob Reiner suplicáballe a Kathy Bates que abandonara o personaxe, pelo menos polas noites, para que tiñan que quedar ali. E logo tamén que a novela ia sair co pseudónimo Richard Bachman, que era un pseudónimo que utilizaba Stephen King, ¿no? Porque había unha especie, non sei se era unha norma ou algo así, pero durante unha época nos Estados Unidos ti non podías sacar máis dunha novela ao ano, algo así, ¿no? Entón, creou o pseudónimo Richard Bachman para poder sacar dúas ao ano. Sí. O tema que aquí se descubriu o pastel, porque un bibliotecario estaba investigando, comparou o traballo de Stephen King e Richard Bachman, non? E logo atopou non me lembro unha base de datos, non? Que unha das novelas de Richard Bachman era de Stephen King. Entón chamou o Stephen King e dixo que sabía que era Richard Bachman. E este dixo, bueno, pois por que non o publicas? Ao parecer non sei se era o talismán que tiña nese momento no mercado, e pasou de vender pois 28.000 exemplares a 280.000 en canto se soubo que era de Stephen King. Non sei. El diría despois que Richard Bachman morrería de cancro de pseudónimo. Non sei se é unha cuestión de normativa legal a hora da produción de libros ou é máis unha cuestión comercial. Eu creo que en xeral ter moitos títulos dun autor ou tanto no que se refire a filmes como a libros e tal non é unha boa estrategia comercial, sabes? A mí soame por outros directores de cinema que asinaran con pseudónimos e tal porque igual tiñan 4 filmes ou así nun ano
e entón eso como comercialmente era difícil de colocar, ¿no? Era mellor que tivesen 4 filmes de 4 autores, ¿no? Por temas de promoción e por temas de tal, ¿no? Pero, bueno, a saber, Estados Unidos ao final é como un caos legal que é perfectamente posible, ¿no? Bueno, pues si xa non queda ningún aspecto así máis que falar, podíamos comentar brevemente que escenas ou secuencias ou detalles do filme preferimos, ¿no? E xa que estamos contigo, Churi, pues, bueno, pues, que é o que máis valorizas, ¿no? de Misery. Eu entre dúas, ¿no? Entre todo o plan para quitar a cear a Annie Wilkes que se vai ao traste ou a pelexa do final, máis que nada polo violenta que me resulta, ¿no? Se escarnada así entre os dous actores, e, bueno, penso que vou pegar con. Sí. No teu caso, Miguel? Pois eu quizáis máis o primeiro proceso no que en principio ela está a coidar del, ela declarase fan, el pórtase ben con ela porque lle deixa ler a súa última novela e tal, e esa transformación de pouco a pouco que ves como comeza a enfadarse por tonterías e tal, gustoume moito esa transición de tan pouco a pouco. Ao principio pensas que simplemente enfadouse xa, podería ser totalmente normal, pero claro, vas vendo pouco a pouco que non é normal. Sí, que opina. Gustoume moito ese planteamento. Claro, no meu caso, bueno, claro, o sea, por exemplo, as partes que destaca Churi e tal, pois sí, o momento da cea, ¿no? O sea, en plan, joder, tal, e o que dis tú tamén, eu igual son máis específico polo que se ve de calidade interpretativa de ambos, ¿no? Actores, ¿no? É basicamente non tanto xa a transición, que eu creo que tampouco é tan non é tan lenta, é dicir, ela xa perde os papéis moi rapidamente cando lee palabróns, ¿no? Tal, que, bueno, é casi no inicio do filme, ¿no? Eu máis que mira que me faz facer. Sí. Eu máis é como muda a propia actitude, ¿no? O que te dá a sensación de que é unha personaxe bipolar, ¿no? ou unhas mudanzas de humor moi extremas, ¿no? Que na propia exposición de Annie Wilkes, ¿no? que interpreta a Kathy Bates, ¿no? Hai como todo un rango emocional amplísimo, ¿no? O sea, como... E eses momentos onde aí ves tanto un como outro, ¿no? Ela, a hora de exteriorizar, pues eso, a progresiva pérdida de cordura na tal, como a progresiva cara de ¿qué pasa aquí? De James Cameron, ¿qué le pasa a esta loca? Sí, que en realidad son varios momentos durante o filme, pero bueno. Sí, claro, por eso. Chega un momento que James Cameron se sabe de que vai esta, ¿no? Porque sabe que unha louca e se acabou, ¿no? Pero... Sí, de feito, cando lle di son moi fan de Liberace, tal, e ti non gostas, non, el pon unha cara como, por suposto, ¿no? Sí. Que preguntas, tío? Al final el di, voulle seguir o rollo porque esta tía me mata. Claro. Pois, bueno, isto foi un pouco que deu este repaso, ¿no? por Misery, e se vos parece, pues nada, facemos a última pausa musical e entramos xa no último bloco do programa. When this old world starts getting me down and people are just too much for me to face, I climb way up to the top of the stairs and all my cares just drift
right into space. On the roof it's peaceful as can be, and there the world below can bother me. Let me tell you now, when I come home feeling tired and weak, I go up where the air is fresh and sweet. On the roof I get away from the hustling crowd and all that rat race noise down in the street. On the roof, the only place I know where you just have to wish to make it so. Let's go up on the roof. Up on the At night the stars put on a show for free, and darling, you can share it all with me. I keep a telling you, right smack dab in the middle of town, I found a paradise that's trouble-proof. And if this world starts getting you down, there's room enough for two up on the roof. Up on the roof. Up on the roof. Oh, come on, baby. Oh, come on, honey. Bon, estamos novamente aquí, lembremos, xa concluindo o 6º episodio da segunda temporada de Mal de Ollo. Nesta ocasión falamos de Misery de 1990, adaptación da obra homónima de Stephen King de 1987, unha das 50 millóns de adaptacións que hai de Stephen King, vamos, porque hai bastantes. De feito agora penso que é un dos momentos da historia que máis se está adaptando a Stephen King. Non sei cantas adaptacións hai en marcha agora mesmo, non? Pero digamos que cada semana ves que van a adaptar outra cousa, un relato. O caso é que, claro, tamén todos lembramos estas adaptacións dos 90, non? Anteriores que cada nos parecían igual un pouco amateurs ou as de Nick Carey, ¿no? altamente cutres. E bueno, esto pode ter unha explicación, ¿vale? De que Stephen King é unha persona tan maravillosa que vendía hiperbaratas ou regalaba directamente os seus dereitos a las estudias de cine ou, digamos así, principiantes nesta arte, non? Sí. Bueno, logo tamén comentar que, bueno, el ten moita amizade con J.J. Abrams. Este estivo moi interesado en adaptar a Torre Escura, que digamos como a súa saga primordial, non? O seu Señor dos Anéis. Pois vendeuse os dereitos por $19, que é un número que é importante na saga, non? Finalmente non se pode facer e tivo que devolverlle os 19 machacantes a... Virou nun cobata, non? A dúas manchas. É unha adaptación en cine da Torre Escura malísima. Eu non a vi todavía, non sei saberei, porque pensaba que ia ser unha saga ou algo así, pero parecer adaptan en hora e media pois 8 libros, que pois creo moita coherencia non penso. Claro, creo que a metade dos libros e vese que unha peli que está construída dunha maneira, dun modo moi torpe. Non sei, eu estaba aí vendo cousas pasar, pero sen máis, non? Veu desas, a verei algún día por curiosidade, porque xa vos digo, non me vai estropear a experiencia das novelas, pero tampouco atopo o momento. Sei que estaba Amazon a facer unha serie, non? Que penso que é o formato ideal para esta saga. Bueno,
piloto e cancelouse tamén. De feito, hai capturas dos actores caracterizados e xa había un reparto, pero non é algo non debe ser algo doado de adaptar, la verdade. Se necesitaría un presuposto enorme para facelo ben. Bueno, tamén decir que gosta moito de ir ás estreas, non? Feito ten ido a Pases para el Sol unha preestrea para ver a adaptación do seu traballo, tal. Digamos que en ese sentido non é nada celoso do seu traballo, non? Que pode pasar outros autores. Comentan que foi invitado a rodarse de Misery, que estaba de testemunha na pelexa final. Claro, estaba tan metido na movida que chegou a berrar: "Coidado, ten un arma". Que majo. Toma dos. Claro. Nada, bueno, así como último comentario de Stephen King, bueno, hai pouco houbera unha polémica, non? Porque está así como J.K. Rowling moi a tope con o seu, bueno, a súa transfobia tamén. Digamos que son amigos, non? Ou eran amigos. De feito, Stephen King sempre se declarou moi fan da saga Harry Potter e tal. Bueno, non sei que escribiu Stephen King, pero J.K. Rowling pues, deuse porque Stephen King apoyaba a súa loita, non? Escribiu pues, unha maravilla de tweet, non? Que falaban grande Stephen King, o meu amigo, non sei que. Bueno, él deuse por aludido e contestoulle con un tweet que simplemente era maravilloso, que decía: "As mulleres trans son mulleres". Patapán. Penso que aí rematou a súa relación. Xa. Mola. Dicen. Pois, bueno, seguramente non será a última vez que pase por aquí unha adaptación de Stephen King. O sea, é moi probable que... Sí, non, estaba por aí pendente unha invitada sí, aquí a traer outra. Certo, hai un especial tal vez que xa sexa outra adaptación de Stephen King, correcto. Precisamente un día comentábamos ali no Galloso, non? Que dese filme, non? Que se vai traer, pois a novela, non? Directamente foi a basura. Xa. Foi rescatada pola muller de Stephen King, Davita. Ella dixo: "Sigue traballando nisto, non te desesperes. Quen sabe se non recollera ese manuscrito da basura, estaríamos falando agora, non?" De Stephen King, non? Xa. Pois sí, bueno, pois eso. Pois datos aí de Stephen King, eso con prácticamente, bueno, sí, seguro voltará por Mal de Ollo. E vamos, pois eso, a parte final de Mal de Ollo, onde facemos bueno, comentamos filmes ou calquer outro produto cultural e clasificámoslo en recomendacións, ou prevencións. Entón, comezamos xa por ti, Churi. Que é o que tes? Vale, pois eu, xa que estamos con Stephen King, vou recomendar a saga da Torre Escura, que é unha saga que digamos que sirve como de eixe central de todo o multiverso de Stephen King, non? Hai 1000 mencións a outros traballos de Stephen King dentro da propia novela, non? Cosa que é unha constante na súa carreira, non? De feito, no libro este do tipo que viaxa no tempo para deter o asesinato de Kennedy, hai un momento que para en Derry, ten unha pequena charla cos nenos de It e tal. Digamos que isto é unha constante, non? En a Torre Escura isto se magnifica totalmente. Aquí seguimos a historia de Roland, que é un pistoleiro, o último da súa saga, non? Os pistoleiros, digamos, que serían así como os cabaleiros da Táboa Redonda, non? É unha especie de historia de fantasía nun futuro distópico no que non se lembran da previa humanidade, o mesmo mestura magia con un western, non? As mencións, as homenaxes a Sergio Leone ou Clint Eastwood moi palpables na saga. E bueno, é unha novela, unha
unha saga que me absorbeu cando a li, non? Desde que a li en 3 meses e medio e non facía outra cousa, non? Teño 2 minutos para tal, collo a novela e, bueno, pareceme super recomendable. Bueno, pues entón a saga, toda a saga, ¿no? Da Torre Oscura, recomendación, ¿no? Pues, está claro. Pois fica... Cando vi nesta, vamos, viña de ler como 8 libros da saga do Xogo de Ender, non? De Orson Scott e cando rematei a Torre Escura todo quisqui, pois agora tes que meterte con Xogo de Tronos e foi como preciso libros individuais, non? Viña así. Correcto. Sagas moi tal e xa non piquei. Pero vamos, para mí a Torre Escura foi a saga que máis disfrutei de así destas novelas ríos, non? Pois fica entón anotada a saga da Torre Oscura. Continuamos por ti, Miguel. Pois eu, sí. Claro, foi 2 semanas comentarades o de Assassination Nation. Tiñamos aí un cliffhanger, aí estamos todos pendentes de que opinaría Miguel sobre isto. Pois eu vou opinar que a película gustoume, o que pasa é que son como situacións moi forzadas, a maioría as tipas non me caen especialmente ben. Que a resolución pois un pouco tamén regular, pero entretida, gustoume vela, pero eso, hai cousas que estaba a ver a peli e non gostei. Por que se non simpatizar coas protagonistas non merecen nada do que lles ocurre no filme, vaya. Sí. No, por suposto, aí o problema é que a xente está moi mal da cabeza. Así que hai unha situación que filtranse uns datos de xente que destruen as súas vidas e tal. Pero, claro, si non é culpa delas, pero a xente volvese moi tola. Iso non sei, é dicir, entretida, non a odiei para nada, de feito ben, pero que non vai marcar a miña vida. Sí. Pero pese a que eso non te flipa e tal, que che parece o final? Non notas aí un baixón, para ti un baixón extra, así? Sí, é que, claro, é como de repente un caos todo, bueno, eso, a resolución, por non mencionala, por non facer spoilers, sí, foi como un pouco, non sei se o fácil ou o rebuscado, pero que como que desilusiona un pouco. Bueno, sí que esperaba iso. Non sei, agora xa fiquei só con recomendación, porque estades de acordo aí con me e tal, pero igual é... No, eu a recomendo, sí. Eu estaba disfrutando moitísimo, e incluso me plantexaba igual traela mal de ollo, pero que al final me pareceu tan forzado e freiro que... Eu final pero disfrutei o filme e o recomendo, vamos, ten 1 hora aí no medio que me pareceu espectacular. Eu asumín ben o final, porque a mí o que me pareceu no momento de verla, agora teño vontade de verla outra vez, porque a ver se non sei, se vin un día moi insultante e resulta que teño tal, pero eu sempre entendín que o filme era máis un filme de propaganda, non? É un filme feito no contexto do ascenso de Trump a Estados Unidos, e por eso igual, bueno, sí, o que di Miguel ten razón, non? As protagonistas non son especialmente, non son personaxes charmosas ou carismáticas, non? Tampouco son odiosas, non? As rapazas, non? O final vai un pouco máis no sentido de todos xuntos, non? Contra o conservadorismo e a hipocresía moral deste país un pouco, non? O sea, sen facer spoilers, non? Pero sería como algo, non? Ao que encamiña o filme, como eso, eu interpretei como un filme de propaganda, pero xa desde o inicio, ¿no? Cando te van situando situacións, sexismo, ¿no? Tal, homofobía, tal. Sí, de feito comentábamos que igual se pasaba de pedagóxico en algún momento. Sí, non sei, a min non me desagradou, pero bueno, en todo caso tú sitúas no me, ¿no? Sí,
por eso, por situacións como forzadas ou pouco cribles, quizás tamén o de exceso de pedagogía, non sei, pode ir por aí, pero como que non terminei Sí, empatizar con... Bueno, teño que decir que a serie que ten esta de Euforia menos pedagógica en ese sentido. Tamén o que comentaba no programa anterior, non? Que tamén un formato podes desolorar máis as personaxes, non? Sen ter que remarcar rapidamente algún... Sí, sen ter que establecer rapidamente que tal. Sí. Bueno, pois fica anotado no me. Ficara, como na semana pasada non falamos, ficara así un par de títulos de Molins de Rei, Festival de Molins. Bueno, pois algo sí, pero non moito. En calquer caso, comezo por unha de Molins que estaba tamén en Sitges. Eu tiña moita vontade de ver este filme en Sitges, pero non foi posible por cuestións de horarios e así, non? E aparte viña con certo hype, o sea, viña con certos ares de poder gañar algo. En Sitges non gañou nada, non? E eso, foi exhibida en Molins e podía verse online, non? Vou falar de Fleet Barry, filme da África do Sul, dirixido por Ryan Kruger e interpretado por Gary Green, Brett Williams, Joe Kramer, St. Michael, xente da África do Sur. Temos un señor, Barry, ¿no? Que basicamente é un pai responsable, non se ocupa do fillo, ten abandonado o fillo a muller, adicto ás drogas, está visiblemente desmacrado por unha vida de excesos e tal. Non é unha persoa de moito proveito. En calquer caso, pues un día é abducido por aliens, ¿no? que non queda moi claro, non teño claro se o replican, ¿no? ou posúen, ¿vale? En calquer caso, Barry, xa non sendo el, sendo un extraterrestre, é enviado de volta a Johannesburgo, ¿no? A cidade onde é Barry. Envíanno como unha persoa totalmente incapaz, porque non sabe os códigos terrestres, non sabe non sabe interagir, ¿no? Con a especie humana. E toda unha serie de desventuras e aventuras que acontecen o Barry este, tanto coa familia como con todas as personaxes exquisitas, estrambóticas e tal que se vai encontrando pola cidade, con drogadictos, con prostitutas, con mafias, con todo o mundo, ¿no? Bueno, pon un me, ¿vale? Estou dubidando entre me e prevención. A ver, ten partes que son bastante orixinais e hai algunha parte máis ou menos cómica. O actor fai non moi ben, ¿vale? O actor que fai de Barry, a verdade é que tanto cando fai de Junkie, que parece un junkie, ¿no? Como cando fai de junkie posuído por un extraterrestre, ¿no? Realmente é como, non sei, é un traballo, non sei, non respeito, mas a historia son como unha sucesión de sketches, algúns dun humor un pouco de trazo grosso, ¿vale? Como unha comedia así tola, non? Sí, como moi tola e non sei, podían ter aproveitado de algún modo, ¿no? Porque eu creo que no inicio tal vez esa era un pouco a intención da historia, ¿no? De facer como un retrato, unha radiografía, ¿no? de certo estrato social de Johannesburgo, así, pero acaba como non sei,
acaba como nunha cousa moi de riso, eso, un pouco con piadas de pirolas, de sabes, con moi pouco traballada, ¿no? Sí que hai cosas, eso, sí que hai momentos bastante cómicos e hai momentos, bueno, bastante curiosos, ¿no? A nivel visual, pero o conxunto non funciona, para mí non, ¿no? O sea, que dicir, de feito chegou un punto que se me fixo un pouco cargante, pasaba, bueno, tenía ganas de ver, deixo ata o final e está. E bueno, tampouco non é, o sea, xa digo, ao final meto en me porque entendo que ten algunha cousa positiva, pero non é especialmente, non é unha recomendación, vamos, non. Se alguén ten curiosidade, pues que lle bote un ollo, pero non mata, ¿no? Entón, pues, Fred Barry, me. Churi. Vale, pues desta non me vou estender moito porque xa prácticamente comentei ao longo do programa. A Princesa Prometida de William Goldman. Iso, eu polo menos que era adorador e teño nun pedestal a adaptación cinematográfica, pensei que non ia sorprenderme moito a versión original, non? O libro tal é absoluto, sorprendeume completamente. Pareceu para alguén que goste moito do filme, non coñeza o libro, vamos, é un caramelito. Así que recomendación. Moi ben. Pois estamos, sí, o sea, por lo que entendí, estamos a falar do libro, básicamente, ¿no? Sí. Vale, pois fica anotado, xa comentamos durante este programa, ¿no? Falando pues tanto do guionista do filme como do realizador e tal, pois directamente a recomendación. Miguel? Pois eu esta semana vi unha película deste ano chamada Complay de Jacob Chase. Fala sobre a historia de un rapaz que ten algún grado de autismo e un monstro que Larry intenta comunicarse con él a través de teléfonos móviles, tablets, etc. Sí, esta vez vi o trailer, de feito lembreime de ti, Virtual Horror, non? Non é Virtual Horror, non. Vamos, o trailer parece. Digamos que o monstro utiliza pois eso, ordenadores, tablets e tal para intentar que lean un conto. É un pouco tema, como se chama, Babadook, recorda bastante o rollo, pero eso, con teléfonos móviles e tablets. Ponla poñer nun me, porque é que, claro, isto está realizada a partir dunha curta e notase moitísimo. Hai escenas que son recheo total, está, non sei, como moi estirado, non cae moito o ritmo en moitas veces da película. Probablemente non vin a curta, pero que eu creo que se lle quitas a metade do metraxe da película, quedarías igual, enterarías do mesmo. E si que, bueno, pois as aparicións do monstro, interaccións tampouco son nin originais nin nada. Si que é unha peli entretida, está ben para ver sen problema, non é, claro, non é unha peli odiosa, pero si que ten ese problema de certas baixadas de ritmo e certos recheos por aí que a fan un pouco, que a fan non recomendación. Entón, eso, Complay, me. Pois, bueno, pois fica aí, entón, estamos tendo aí uns cuantos meses, hoxe. Por sorte non estamos tendo prevencións de momento, ¿no? Eu vou falar de La Fiesta Silenciosa. Esta non é de Molins, esta vina, de feito, botaron no festival de Huelva ou así, ¿no? Ni idea, ¿no? Filme argentino de 2019, dirixido por Diego Fría e interpretado por Yasmín Stewart, Gerardo Romero, Lautaro Bettoni e Gastón Cocchiarale, ¿no? Xente argentina, ¿no?
Isto narra, digamos, bueno, pues uns prometidos que van a casa do pai, ou a casa que reservou o pai, a casa do pai, creo que é unha mansión, un sitio grande, para organizar, digamos, o casamento que sería o día depois, ¿no? O sea, para ver se todo está en orden, se todo está ben, ¿no? Tú ves que esta parella que se vai casar non se levan especialmente ben, ¿no? O sea, é o día antes do seu matrimonio, pero ves que hai unha tensión entre eles bastante relevante, ¿no? Bueno, pois un enfado que ten co prometido, bueno, pues vai camiñando polo campo, nunha zona así como afastada e non sei que, e descubre como unha especie de rave, ¿no? Hai uns xovens, bueno, pues, bailando, drogándose, ¿no? Cosa que fai a xuventude, ¿no? E esta digo, pues mira, estou aquí e estou de festa e estou pasando ben e non co idiota do meu prometido, ¿no? E digamos, co estrés, ¿no? que me dá o meu pai, ¿no? Que está ali, en plan, organizando todo e non sei que, ¿no? E pasan cousas, ¿no? Pasan cousas que agora cando vos diga que é un xénero pertence, pois xa vos podes imaginar. Estamos diante dun rape and revenge argentino, que vai ficar en recomendación, ¿no? Vai ficar en recomendación porque está bastante ben rodado, a historia atrapa bastante ben, digamos, os personaxes son bastante creíbles, son bastante, bueno, son xente como moi real, non sei, a min foi unha historia que me atrapou bastante. Para ser un rape and revenge non é un produto de explotación tal, sino que busca certa cualidade, busca certa cualidade artística. Non é que sexa unha grande maravilla, pero en realidade sí que está ben. Entón eu sí que vou recomendar La fiesta silenciosa. Suri, algunha cousa máis? Vale, pois eu vou falar esta semana de a serie esta que saiu en Netflix, Os favoritos de Midas. Non sei que Miguel sí que a viu, Ángelo David. Non a vi. Bueno, pois isto basicamente, bueno, está protagonizada por Luis Tosar, que na miña opinión o fai espectacularmente ben, a verdade. Tamén Mostra que todas son por dereito propio. E Miguel? Tamén aparte Carlos Blanco, tamén outro galego. Moi Carlos Blanco está genial. De feito, bueno, xa comentara cando fora o programa este de Galician Exploitation que Dobbs está ten un papel moi pequeno, pero está absolutamente perfecto, ¿no? E bueno, tamén unha alegría, ¿no? Ver traballar a Willy Toledo de novo. É verdade. Que sabedes que, bueno, foi moi criticado, está así un pouco afastado porque digamos que subiu uns tweets que, bueno, veño moi a conto porque falábamos do máis cruel, non? Porque tamén eran apoio a unhas mulleres que sacaron unha vacina gigante en Sevilla, non? Bueno, el cagouse nos sentimentos religiosos, en a virginidade da María e tal. Digamos que uns abogados católicos lle meteron un pleito aí por ofensas, sentimentos religiosos. Bueno, pois resulta que foi absolto fai pouco. Decía, non, tamén que a súa intención era exercer o seu dereito á liberdade de expresión e non ofender a ninguén, nin católicos, nin musulmáns, nin seguidores de sectas de monstruos espaguetis voadores. Entón, nada, eu dende aquí o meu apoio a Willy Toledo e a estas mulleres e tal, e, bueno, vou me cagar en Dios. Correcto. Bueno, volvendo á serie. Eu vou poñer en recomendación. A serie de Mateo Gil, non? Que traballara de guionista con Amenábar penso que en tesis Abre os ollos. Non sei se colaboraron en algo máis, non? Pero logo el tamén iniciou a súa carreira individual,
con este filme que había un asesino en medio de Sevilla, ¿no? En medio das procesións de Semana Santa, que non me lembro moi ben. Salía Fede Martínez. Sí, creo que sei cual é. Bueno, total, que perdí a pista e, bueno, ahora resulta que sacou esta serie e tal. E teño que dicir que a serie está bastante ben. Pasa que volvemos ao tema Assassination Nation. Todo va perfecto, que de repente no final hai un evento, unha situación que me sacou completamente. Tal cual, eso que comentábamos outro día, que o camiño é bo, pero a resolución é moi mala, dende o meu punto de vista, polo menos. Sí, non, para mí non ten sentido o que sucede, pero bueno, non vamos comentar agora porque vamos, acaba de estrear, non? E a verdade é que eu a recomendo, paga a pena. Sí, eu tamén. Inciso. Para. Sí, o Chori, o filme este que dicías de Mateo Gil sería Nadie conoce a nadie, igual, ¿no? Correcto. Vale. Sí, que tamén, era de Fede Martínez, Natalia Verbé, que estaba... Entón, este dis que recomendación ou me? Para mí é recomendación. Vale, tú concordas, non? Xa falaremos dese final. Vale, pues agora fica o cliffhanger de ter que ver a serie eu e dicir o... Sí, aparte son 6 episodios, penso, non? Esa é, vamos, autoconclusiva. Estupendo, pues... Es bastante rápido. Moi ben, pues entón vamos coa túa última recomendación, Miguel. Pois eu tamén vin esta semana unha peli do ano pasado chamada Come to Daddy, dirixida por Ann Timpton e protagonizada por Frodo Bolsón, o Elijah. Si non me equivoco, producida por él tamén. Sí, creo que sí. É unha película así como un ton medio comedia negra, bastante negra. É un tipo que vai a visitar o seu pai que o abandoara cando era moi neno, moi novo. Claro, cando chega aí o coñece non é o que esperaba, non se leva moi ben, e a partir desa situación comeza a pasar cousas así moi estrambóticas, moi raras, algunhas divertidas. Vou poñala a recomendación porque é algo así un pouco diferente, pero en realidade rozando un porque, bueno, é o que unha peli máis así entretida, divertida a ratos, pero como que hai un segredo que como que o ves un pouco vir, é dicir, a historia pois floxea dende ese punto de vista. Eu esa vida en Sitges o ano pasado. Sí, que tal? Pois estou un pouco contigo, eu creo que eu poría en recomendación, pero igual a resolución tampouco non me convenceu demasiado, pero bueno, sí que está simpática, ten momentos así cómicos. Sí. Bueno, eso, en algún momento soltei unhas carcaxadas. Eso, pois recomendación rozándome. Vale, pois fica anotado. Entón fica a miña última, que vou falar, neste caso volvo a Molins, ¿vale? Para falar de Ratu Ilmu Itan, ¿vale? Que foi, bueno, un título internacional de Queen of Black Magic, ¿no? Filme indonesio de Kimo Stamboel, e bueno, imagino que cando digo filme indonesio todos imaginamos, estamos falando de terror, que tipo de historia é esta, ¿no? Estamos con Hanif, que leva a súa familia ao orfanato onde se criou, e no camiño atropelan a eso que parece ser un cervo, ¿no? E bueno, pues nada, que o cervo está morto e tal, continúan para o orfanato.
E no orfanato, bueno, pues van porque o, digamos, o responsable, o que foi responsable do orfanato durante anos, está para morrer, pues está xa nas últimas, non? E bueno, o Javier este pues quere mostrar a familia onde se criou e en que condicións e todo eso, ¿no? Ali coincide con outras tres parellas, ¿no? O sea, con outras dúas parellas que tamén estiveron criadas ali e, o sea, bueno, os homos, ¿no? E que tamén van eso, pues, a mostrar eso, e a mostrar o sitio e a presentar os, bueno, o último adeus, ¿no? Ao seu cuidador. E acontecen cousas, ¿no? Sobrenaturais, ¿no? Fundamentalmente, bueno, pues hai un momento no que se dan conta de que en realidade non atropelaron un cervo. Bueno, hai unha historia do pasado que ten a ver con un dos cuartos do orfanato, bueno, etcétera, etcétera, ¿no? Recomendación, ¿no? Eu vou na por recomendación, a pesar de que eu non son nada defensor do terror este indonesio, de novo cuño, sobrenatural e tal. Eu de feito... Está como de moda agora. Sí, de feito este o Kino Stamboel, eu xa vira varias del, o ano pasado tiña a de Dread Out, ¿vale? Que a min non me gustou nada. Hai uns anos quitou Macabre. Bueno, que esa... Bueno, a ti Miguel Molara a de Sitges, que non me sai agora o... Sí, título, non? Esta de fantasmas de Indonesia. Tiña un título así, non recordo agora. Impetigore. Sí. Sí, a mí eso por, digamos que o ambiente que como diferente, moi distinto e tal. Sí, a mí gustárame bastante esa peli. A ver, sí que é historia clásica de fantasmas, pero ben. Eu creo que fan máis ou menos o mesmo que os xaponeses, coreanos, o único que lle dan un punto máis gore, tal vez, non? O máis, sí, o máis extremo, non? Neste caso eu poño en recomendación a pesar de que ten fallos, ten sobre todo o CGI. O CGI é unha merda. O CGI é horrible, que paren con iso xa. Porque tamén ten efectos prácticos que funcionan bastante ben, pero o CGI notase moitísimo. E bueno, a historia é un pouco predecible, tamén xa sabes un pouco por onde vai ir, ¿no? Imagínalo, ¿no? Pero en realidad ten momentos bastante sinistros, e ten momentos de isto de terror. Isto está ben formulado, vamos. E eso, para min que non son un especial apaixonado, digamos, do terror sobrenatural, eu prefiro algo como máis naturalista, algo que poda ser verdade, ¿vale? O feito de que me entretivese e que houbese momentos que eu considerase terroríficos, fai que eu a poña en recomendación, a pesar de ser unha historia sobrenatural clásica, ¿no? Ten momentos moito cruéis tamén, hai que dicirlo, que eu non esperaba para nada e bueno, correcto. Así que eso, recomendación. Non temos prevención, hoxe, non? No. Mira que bueno, está guai despois do anterior programa, que basicamente era unha saca de prevención. Sí, bueno, mira, coincidiu máis ou menos ben hoxe. Bueno, pues concluído isto, só nos falta saber que nos espera no capítulo 7 da segunda temporada de Mal de Ollo. Que poden esperar os Mal de Ollos desto? Filme serbio, quizás. Un filme serbio? No. Toca ya Miguel, non sei, Miguel, estás aí... Sí, estaba esperando. Pois creo que imos a visitar o bello colega Shyamalan. No! Pero ven, xa toca. Cunha película que, bueno, que a mí resultoume moi interesante, found footage, a de The Visit. The Visit. Bueno, a ver que tal. A min gostoume moito. Creo que tamén haberá que tratar a Shyamalan en algún momento. Creo que é unha boa
peli para facer. Sí, eu me parece das de Shyamalan perfecta para tratar aquí. Ademais, penso que é un filme super barateiro. Sí. Vamos, eu o vi sin saber nada e veime unha grata sorpresa, ¿no? Sí, eu tamén. Eu non vou opinar. Eu simplemente quero enviar un abrazo e unha saudazón a todos os maldeollers e a todas as maldeollers. E, bueno, pues eso, convidar a que fan comentarios en Twitter, en Instagram, en Facebook, en iVoox e na propia página de Maldeollo, maldeollo.agora.gal. E vémonos entón no capítulo 7 tal, con Shyamalan a visita. E máis nada. Pois nada, apertas Maldeollers constantes. Veña, vámonos. Apertas. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.